Ola, nenos e nenas, que tal? Como estades? Espero que vos atopedes todos ben e que estedes levando estes días na casiña o mellor posible. Espero que estedes xogando moito cos vosos papás e mamás e irmáns, facendo moitos puzzles, vendo moitos contos e facendo moitos debuxos. Eu hoxe traio-vos unha actividade que podedes facer con cousas que podedes ter pola casa. Para realizala, fainos falta unha caixa de ovos, uns corchos que valen usados, unhas pinturas que teñades pola casa, eu neste caso teño as témperas, pero bueno, que podades ter pola casa, e unhas pinzas. Entón, para facer a actividade, eu empecé a facela estes días de atrás, porque claro, senón faríase moi longo o vídeo. Entón, o que fixen foi pintar a caixa de ovos e cada buratiño dunha cor diferente. E ao mesmo tempo tamén pintei diferentes corchos das cores que pintei a caixa de ovos. Entón, a actividade consiste no seguinte: collemos os corchos e podémolos poñer na parte onde non hai buratiños na caixa. E o que temos que facer é poñer cada corcho no buratiño da cor correspondente. Vamos a probar. A ver, por exemplo, o corcho de cor laranxa. Onde o poñemos? Onde está o buratiño? Aquí. Poñémolo aquí, no buratiño laranxa. O corcho de cor verde. E temos que buscar o buratiño de cor verde. Onde está? Aquí. A ver, por exemplo, o corcho de cor amarelo. Onde o poñemos? Vamos a ver. Aquí? No. Aquí? No. Aquí, no buratiño amarelo. O corcho de cor azul claro. Onde está o seu buratiño? Aquí. No. Aquí. O corcho de cor rosa. Onde está o buratiño? Aquí. O corcho de cor branco. Aquí. O corcho de cor negro. Aquí. O corcho vermello. Onde está? Aquí. No, Ángela, que te equivocas. Aquí. O corcho verde oscuro no seu buratiño e o corcho marrón no buratiño marrón. E así estarían colocados todos os corchos nas súas cores correspondentes. Se vos resulta complicado facelo coas pinzas, podedelo facer coas mans ou tamén coa axuda dunha culler. Por exemplo, teríamos aí os corchos e colleríamos coa culler e introduciríamolo no buratiño correspondente. O blanco, no branco. E así todos, vale? Co que teñades pola casa e co que vos resulte máis sinxelo. Bueno, espero que vos guste esa actividade, podes chamar como puzzle de cores e espero que probedes a facela na casa. Bueno, dicirvos que se queredes, ocorreuseme unha idea, que se queredes facer un debuxo para os profes e as profes das escolas, pois un debuxo, unha manualidade, o que se vos ocorra, pois se queredes, invitovos a facer algo deso para traernos o día que voltemos ao cole, vale? Pois nada, por esta nada máis, espero eso, que todos estedes moi ben, que vos mando unha aperta moi grande, un bico enorme, sobre todo a aula dos golfiños da Escola de Remollosa, que vos boto moito de menos, e nada, que estou deseando vervos, teño moitas ganas de vervos a todos. Moitos bicos. Deica a próxima!